Como sabedes, este ano dedicouse o Día das Letras Galegas ao autor Carlos Casares. Hoxe, o alumnado de quinto e sexto curso vai representar a súa obra teatral As laranxas máis laranxas de todas as laranxas, que foi gañadora do concurso de teatro infantil Leo, ao que concursaron 23 obras. O grupo teatral O Facho estreou no 27 de maio do ano 1973 en Ribadavia, na clausura da primeira mostra de teatro galego, promovida e organizada pola Agrupación Cultural Abril. Trátase dunha das historias máis divertidas da literatura galega. Unha historia para ler e para representar. Unha historia que se deixa estonar, tan sabrosa como unha laranxa. Esperemos que vos guste. Un forte aplauso. Imos contar unha historia ben fermosa que pasou aquí na Galicia garimosa. Laranxas gigantes tan grandes como melóns, abride ben os ollos e prestade atención. As laranxas máis largas de todas as laranxas, e desas historias das que nunca te cansas. 2017 é un ano especial. Carlos Casares, escritor universal. A horta dunha casiña de planta baixa. Hai árbores, un pozo, un galiñeiro e a casca dun can. O can chamase Paulino. A galiña que habita no galiñeiro entende por Petra. Diante da casa, ao pé da porta color vermella de dúas follas e debaixo dunha fiestra, hai un matadoiro de pedra. As fiestras son amarelas. Nunha árbore vense, de penduradas, 5 laranxas enormes. As laranxas máis grandes do mundo. A árbore está dentro da horta, pero tan pegada ao muro como a laranxa pende sobre o camiño que pasa por ali. É un día de sol, cheo de luz, cheo da vida en cada color. Pola folla aberta da porta da casa, enchina a nariz Elías. É un home de 30 anos, e polas caderas que lle saen. Por debaixo do gorriño de azul e branca mesturada, vese que é louro. Vai vestido con unha camisa de felpa bastante lixada, refrega os ollos, engurra e desengurra a fronte, abre a folla de debaixo da porta e sai á horta. Os pantalóns remendados, máis suxeita un prego esquerdo cun tirante só. Os zapatos, os máis grandes do mundo, como as laranxas, non son irmáns. Pon as mans nos cadrís e espreguízase con estrondo. Logo, medio coxeando, aínda no espeto de todo, diríxese ao pozo. Saca a auga e lávase cómicamente pouco. Despois entra no mazadoiro e mira el dedo arredor de si. De repente, descobre as laranxas, ponse de peco de cara a casa, pero cando vai entrar, colles a folla de arriba, pega un croque no croque máis grande do mundo e cae estaricado. Ai, Elías, pásache algo? Non, Brenda, é que saíron laranxas no limoeiro. Laranxas no limoeiro? Sí, e son moi grandes. Serán limóns. Non, son laranxas. Que color tens? Pois a cor de todas as laranxas. E ti sabes de que color son todas as laranxas? Da cor da pel da tua cara. Es un charrero. A color da miña cara é do color do sol, que che son traballadora. Bueno, pois as laranxas son laranxas. E non limóns, ben vésenos. Xesús! Que bolas máis raras. Laranxas. Laranxas ou o que sexan, que iso xa se verá. Está ben claro.
poñen os pés máis altos da cabeza. Como pesa o lampantín este? Por favor, espera